A falta de iluminación en varias rúas do barrio Dos Carrís, en Leiro, xa ten solución, así nos lo explicaba Oxe o alcalde Francisco José Fernández. En pasados días o Bloque Nacionalista Galego de Leiro presentaba un escrito no Concello solicitando que selles se explicara por qué había máis dun mes que algunhas rúas do barrio dos Carris de Leiro estaban sen iluminación pública. Entenden din dende o comunicado que o Concello debe garantir os servizos básicos dos veciños e denunciaban esa falta de iluminación no que é o barrio máis habitado do Concello eh, din que estaba o alcalde anunciando en diferentes medios de comunicación a obras e acondicionamento deste barrio, mentre a benciñanza estaba sen luz pública dende había máis de un mes. Ose estivemos no Concello de Leiro falando co seu alcalde Francisco José Fernández explicounos os motivos deste retraso e adiantábanos que xa había solución para esa falta de iluminación. Cando houve que fer a obra, e houve que retirarlas porque se enxaban e había que quitarlas e había que fer o, o trazado, e a empresa que suministraba as, eh, as luminarias pois retrasouse no pedido, cando normalmente tardan tres semanas, pois esta vez tardaron prácticamente seis semanas, porque son unhas boas luminarias, e entonces agora mesmo, si que podo dicir que xa... Oh, perdona, estás hablando en castellano. En castellano? No, en, en, gallego me tienes que hablar. No, pero estaba falando... En... <laughs> hablando en castellano. Estaba hablando en castellano. Ahora mismo decía todo, sí, sí. Yo pienso que falaban en galego. No, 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 ah, no, no Vale, pois no. pues veña, dalle. Va, va, outra vez. Con respecto á queixa que fai, eh, que se fixo sobre o tema de estar sin luminarias. Vai haber hostias, con perdón. Sí, sí. <laughs> No, que están aí dous, ah, que aquí el meteu o roxo e o oh, carallo con respecto á queixa que se fixo sobre a falta de dunhas luminarias na urbanización dos carrís, sí, levan seis semanas sin luminarias, xuxe estánse colocando, pero o motivo foi porque eh, retrasou o seu pedido por parte da fábrica que tiña que suministrar as luminarias, porque se xuntaron varias cousas, un problema de logística e despois tamén un problema do mes de agosto. Tiñan que estar servidas sobre o 3 ou o 4 de agosto, estamos a día 20 ou 21, e serviron se uxe e uxe mesmo as están colocando. Por lo tanto, é un problema que se resolveu, que sempre que hai unha obra, pois sempre se surgen algúns inconvenientes, pero bueno, hoxe rematará a obra e eu creo que quedará perfectamente feita e a servicio de todos os veciños é unha mellora importante tanto no traballo de rodadura como no, no, no aspecto iluminativo. E sinto pedir disculpas aos veciños porque non queda outra. O sea, estuveron prácticamente seis semanas sin luz, non era a nosa intención, pero a veces surgen estes inconvintes.